Ola, rapaces e rapazas de cuarto de primaria. Hoxe vou vos enseñar a canción Adeus co corazón. Esta canción ten notas que van dende o mi da primeira liña ata o si da terceira. Serían mi, fa, sol, la e si. Toco unha vez. Entón, temos que é un compás de 3x4 que se repite porque ten o símbolo de repetición ao final e no que temos negras que duran un, ta, ta, brancas que duran 2 pulsos, ta, ta, e corcheas que van 2 en un pulso, ti, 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 ti. Ademais temos tamén un silencio de negra que duraría un, e un de branca que duraría 2. Entón, a canción sería así. 1, 2. Sol, mi, sol, fa, silencio, e hora de branca. Sol, la, sol, si, sol, fa, mi. E repite. Sol, mi, sol, fa, silencio. Sol, la, sol, si, sol, fa, mi. Dedos, tocaríamos con dedos así, sería sol, mi, sol, fa, sol, la, sol, si, sol, fa, mi, e repetiría sol, mi, sol, fa, sol, la, sol, si, sol, fa, mi. E agora tocaría xa coas dúas mans, coa flauta tocando, vale? Conto 2, 1, 2. Sería eso. Como sempre, tedes que gravar un vídeo e enviálo ao meu correo. Saúdos!